falabas do bem comum e do interesse geral. Bom, eu sou nasci nos 60, cando morreu o ditador, se decía, me falaban do interesse do general. Bom, pois pouco cambiou, porque morreu o general, pero o interesse sigue sendo o mesmo. É dicir, os dous poucos en contra de os moitos. Aquí se fala de infraestructura. Ti decías, ou viñas dicindo na tua, que Galicia ten que España ten unha débeda histórica coa as infraestructuras en Galicia. Pero a mí me fai moita graza, me fai tal, porque en Galicia temos tres aeroportos, menos dito, temos catro. Tres que non usamos e o do Porto, que é o que usamos todos. No? Temos cinco puertos que además son de carácter nacional y nos inventamos dos puertos exteriores de Ferrol contra la Costeira de la Coruña que sabemos el resultado que hay. ¿No? Es decir, todo esto porque para los políticos, para la clase dirigente, incluso para la ciudadanía en su conjunto, o estrenar una infraestructura, cada esquina que esta sea, linda que conecte, nada con ninguém, é igual. Temos algo que ir ali, vamos a celebrar, vimos unhas banderolas, abrimos unhas latas de conserva, nos pedimos todos cachorros e sacamos o invento. Pero isto non se fai con planificación ni con rigor, ni tampouco se fai para o beneficio da xente. Estamos entrando no século XXI e todo o mundo pon en entredito que as relacións do tráfico vai a ser exactamente igual que a que tiñamos hasta ahora. Se a demanda de automóviles se sabe, entre comillas, que non vai a poder ser realizado por automóviles como estamos vindo hasta ahora. Ni podemos ter este uso do automóvil para o desplazamento das persoas. Tendemos que buscar outro sentido, outro xeito de facer. Entón, nesta perspectiva, ainda choca moito máis este alarde de seguir facendo infraestructuras para que por ela vayamos levando máis coches. Hasta ahora xa sabíamos por que era. Porque cada infraestructura é para que deixaba algo. Un 3%. A cuestión é, seguimos facendo infraestructuras porque vende de cara a política, iso é evidente. E da cidadanía. Da aumento da MUD, ir aquí, como viceministra. E da cidadanía. Inaugurar un mojón que desapareceu, que era unha obra porque tiña que inaugurar máis. E despois atopas con que a nivel de carreteras, como as carreteras, pois un estado lamentable. Eu estremeado de que había unha noticia aí uns meses que me sorprende moito, da cantidad de cartos que facía falta para arranxar as carreteras que tiñamos. Que o mellor con eso, coa reparación, con mantenimento, con unha mellora de determinadas infraestructuras, teríamos un mellor máis que suficiente. De 1.165 millones, en 2010 pasaron a 560 millones en 2013. Con eso, pouco se arregla. Se falaba tamén de canto ten que durar unha carretera, canto ten que durar unha gran infraestructura, cantos anos ten que estar sin que empecemos a reparchar. Hai infraestructuras que non levan 10 anos, esas non parcheando. Bueno, as que parchean, porque hai outras que non parchean. É dicir, que é evidente que estamos metidos en unha dinámica de que os recursos poden ser dilapidados, porque estamos dilapidando son os recursos, e que nos sale máis barato, e que aos políticos lle sale máis barato seguir dilapidando eso, que apostar en outro tipo de cousas, que lle darían menos votos seguramente, No, sí. No, que quiero decir que eso, o sea, que es evidente que se está haciendo porque eso es lo que mueve a la ciudadanía. Y cuando te topas con la gente, ya siempre te di, cuando te topas las respuestas como que estás en contra del progreso, y sí, estoy en contra del progreso, estoy en contra de que hagan una carretera y que hagan algo que se paralela a eso, no me entiendo ni qué. Puedo entender que se hagan autovías en determinados lugares donde no hay ningún otro tipo de, digamos, de medio rápido que pueda transportar, es decir, no hay autopista. Hay una autopista. Que miren a ver si no hay interior, fan falta otro tipo de. Porque mejor no hay interior si te hace falta. Está claro que la despoblación en Galicia, evidente a nivel de todo el poblado, interior precisamente. Es decir, a costa está más repoblado y interior no. Pues mejor es aquí donde necesitamos otro tipo de cosas, otro tipo de movilización, ya no digo carreteras, para que toda esa gente pueda seguir viviendo ahí y tenga un nivel de vida como que podemos vernos. Pero suponho que sou moito máis costoso e que además é moito máis rápido que a xente vexa que estamos inaugurando, facendo, pois, eso, esforzos, carreteras, de cousas.